O Castro de Viladonga é o privilexiado punto de partida dun paseo que guía o curso do río Azúmara, afluente do Miño, o seu paso polo municipio de Castro de Rei. Antes de iniciar a ruta do Azúmara, unha boa opción é visitar o xacemento arqueolóxico, comezando polo museo. Para, de seguido, adentrarse neste asentamento castrexo, testemunha clave da historia e das orixes destas terras, estivo ocupado entre os séculos II e V despois de Cristo. A uns 100 metros do acceso ao Museo Arqueolóxico, dirección norte, comeza o sendeiro que avanza entre arboredo autóctono, bidueiros e ameneiros que asombran a beira do río Azúmara. Achegándonos ao lugar de Monelos, sorprende polo seu estado de conservación o conxunto arquitectónico e etnográfico que forman o Pazo de Fontexón, a Casa Portas e o Muíño de Azúmara, rodeados de muros de lousa e cachotaría. A escasos metros da ruta, incluída na rede de sendeiros da Terra Chá, sitúase a igrexa de San Xoán de Azúmara. Un amplo treito do camiño transcorre por ambas beiras do río. Continuando o seu curso, chegaremos á antiga mina de arsénico que, segundo lembra a veciñanza, supuxo nos anos 40 do século pasado un importante complemento para a economía local. Da explotación pódese ver a boca e, paralelo ao noso sendeiro, a canle que conducía ata a mina. Dela chegouse a sacar prata e o dicir popular asegura que esconde ouro nas súas entrañas. Sen perder de vista o río, avanzamos ata o final da ruta que conclúe na área recreativa que rega o Azúmara na entrada á poboación de Castro de Rei. A camiñada que principiamos cunha visita ao Castro de Viladonga poderíamos rematala cun paseo por Castro de Rei, vila declarada no ano 1971 conxunto histórico e paraxe pintoresca.